Así? Moi ben, pois moi bons días a todos e a todas. Graciñas por asistir a esta rolda de prensa na que pasamos xa a explicarvos os asuntos máis importantes que tratamos na reunión que acabamos de celebrar. E, entre outros, aprobamos o Plan de Seguridade e Saúde no Traballo para acometer o proxecto de sinalización do patrimonio cultural da Reserva da Biosfera, os Ancares Lucenses e Montes de Cervantes, Navia de Suarna e Becerreá. Como sabedes xa, a Deputación de Lugo é a encargada da xestión das reservas da biosfera, de Terras do Miño e dos Ancares Lucenses, a través de diferentes órganos de participación e de xestión que contan con representación dos axentes sociais e económicos dos respectivos territorios. Este plan de sinalización é froito, precisamente, dun acordo do órgano de xestión da Reserva dos Ancares, presidido por esta institución, pola Diputación de Lugo, un plan que se enmarca perfectamente dentro do noso compromiso de favorecer a conservación deste territorio como do conxunto da provincia, pero tamén de facelo máis visible, de poñelo en valor e de promover o seu desenvolvemento económico, sostible e facelo sobre todo a través do sector primario e do sector do turismo. Precisamente unha das actividades económicas que máis proxección ten na Reserva da Biosfera dos Ancares é precisamente o turismo de natureza, o turismo de proximidade tamén. Por iso, unha boa sinalización como a que se vai a instalar agora, que informa con precisión os visitantes de como chegar aos diferentes sitios e lugares de interés, unha sinalización física que aporte información sobre o seu patrimonio cultural, consideramos que é un factor clave para poñer en valor este territorio e deste xeito dar maior visibilidade e dinamizar a actividade turística a través dun modelo sostible, non masificado, seguro, de calidade e, por suposto, de natureza. E, ademais, ven a complementar perfectamente todas estas cuestións que se veñen desenvolvendo en materia de aplicacións tecnolóxicas para favorecer o turismo na nosa provincia a través de apps, de diferentes aplicacións que lle facilitan a visita ao viaxeiro. Cando chega ao sitio tamén é agradable encontrarse no lugar con paneles explicativos que nos sirven como complemento unha vez que nos atopamos no destino. Na Diputación temos unha aposta clara por reforzar este tipo de turismo e agora, coa pandemia derivada das accións da crise da COVID-19, pois máis aínda. Non creemos que é máis necesario, se cabe que antes, facer un esforzo e reforzar o turismo de natureza. E vímolo demostrando con diferentes medidas, as máis recentes a colaboración no Congreso Nacional de Turismo Experiencial que acollíamos aquí no Pazo de San Marcos estes días, a compra de novas parcelas para crear un parque central de Galicia no concello de Antas de Ulla, que será un espacio público de lecer e natureza atractivo e accesible para todos os visitantes, ou tamén a presentación dese plan para optar a fondos do Estado por un importe de ata 3 millóns de euros co fin de impulsar o seu destino Ancares-Caurel. Estes traballos de sinalización do patrimonio cultural da Reserva da Biosfera dos Ancares contan cun orzamento de 13.000 euros, van a comenzar xa nos próximos días e a previsión é que estén rematados no mes de novembro, o sea que nun breve espazo de tempo. E van a consistir na colocación e na maquetación de paneis informativos, como dixen antes, orientativos, que estarán feitos de material principalmente aceiro e chapa galvanizada, que contarán con postes de madeira. E a súa ubicación vai a ser no concello de Becerreá, sinalizando as pontes de Gatín e de Cruzul e o Castro de Santa María, en Cervantes, que se instalarán indicadores na necrópole megalítica da Pena dos Mouros e nos petroglifos de Campa do Barreiro, e no concello de Navia, sinalizando o Dolmen de Ferreirúas e o Castro de Pín. A sinalización seguirá o contemplado no Manual de Sinalética da Rede Española de Reservas da Biosfera, aprobado polo Organismo Autónomo de Parques Nacionais, así como o Manual de Sinalización Turística homologada nas estradas estatais e o Manual de Sinalización Turística de Galicia. Polo tanto, creemos que isto vai a ser unha aportación positiva para o desenvolvemento deste territorio. Tamén na Xunta de Goberno de hoxe ratificamos o acordo adoptado por unanimidade a semana pasada no Consello Provincial de Turismo sobre os gañadores da primeira edición dos premios Lugo Cambia ao turismo lucense e para comer Lugo a gastronomía lucense.
O acto de entrega destes galardóns vai a ser o vindeiro domingo, o día 27 de setembro, ás 12 da mañá, coincidindo co Día Internacional do Turismo e vaise a celebrar no Salón de Actos da Deputación de Lugo. Facémolo nesta fecha, que é a data indicada escollida ademais polo Consello Provincial de Turismo, porque nos parece que é moi axeitado e moi acaído pois facelo coincidir co Día Internacional do Turismo. En ese sentido, lembrarvos que os gañadores da primeira modalidade foron o Concello de Vicedo, a Asociación de Desenvolvemento Rural Serra do Caurel e a Fundación Uxeo Novoneira. Na segunda modalidade, os que recoñecen a gastronomía lucense, a aplicación Xantarda e o restaurante Cantábrico. A maiores destes asuntos, tamén como un punto importante na Xunta de Goberno, relacionado co Plan Prende, Bota Raíces no Rural, que se ven impulsando dende esta institución para fixar poboación moza nas zonas menos poboadas da provincia e favorecendo para elo, ademais, a súa inserción no mercado laboral, pois levamos hoxe tamén un acordo á Xunta de Goberno. Lembrar que este plan conta con dúas fases. Na primeira delas, que xa rematou, 100 de mozos e mozas recibiron a formación en 4 actividades profesionais que contan con un importante peso no tecido productivo desta provincia e, ademais, teñen importante potencial de crecemento, é dicir, que poden ser un nicho de traballo para o futuro. Falamos das enerxías renovables, da hostelería e do turismo, da xestión forestal e da agricultura e a gandeiría. O acordo que tomamos hoxe na Xunta de Goberno sirve para levar a cabo a segunda fase, aínda por rematar, na que o obxectivo é que despois desa formación teórica que xa recibiron, poidamos proporcionar agora a experiencia laboral a estes mozos e mozas en empresas que están vinculadas cos sectores que acabamos de mencionar. Para iso, o que fixemos foi abrir a principios de xullo unha convocatoria de axudas á contratación para empresas e emprendedores e o que facemos agora, entre esta Xunta de Goberno de hoxe e a do vindeiro venres, pois é aprobar a relación de beneficiarios destas axudas e o importe económico que se lles vai a conceder para contratar eses mozos e mozas para que poidan rematar de forma práctica a súa formación. Deste xeito, e gracias a este plan, ao Plan Prende, un total de 21 empresas de autónomos desta provincia van a recibir un total de 125.000 euros para contratar a 21 mozos e mozas durante un período de un ano, 12 meses. Hoxe xa aprobamos a primeira remesa de empresas. Son un total de 15 que buscan os seguintes perfis: un peón forestal, 2 axudantes de camareiro ou camareira, un fontaneiro ou fontaneira, 4 peóns para gandeiría, 2 camareiros, un administrativo, un peón agrícola e un bodegueiro ou bodegueira, ademais de un oficial para gandería. Mañá vamos a facer público no boletín oficial da provincia e o luns vamos a abrir a convocatoria a través da Axencia de Colocación desta institución para que os interesados se poidan inscribir e optar a un destes postos de traballo. Teñen de prazo para poder inscribirse e optar a estes postos de traballo ata o día 2 de outubro. Quen vai a poder optar a estes contratos? Pois mozos e mozas de entre 16 e 30 anos de idade que estén inscritos no Sistema Nacional de Garantía Xuvenil, que estén empadronados nos 58 concellos desta provincia que teñen menos de 5.000 habitantes ou que contan con entre 5.000 e 10.000 habitantes e que conten, ademais, con un saldo demográfico negativo nos últimos 10 anos. Creo que é importante recordar que se poden inscribir todas as persoas que cumpran con estes requisitos, aínda que van a ter prioridade os participantes na primeira fase do programa Prende, que foi a de formación, que é a que decíamos antes que xa está rematada. Unha vez finalizado o plazo de inscripción, a Axencia de Colocación da Diputación vai a facer unha presentación dos perfiles que mellor se adapten a estas ofertas de traballo para que finalmente sexan esas empresas as que seleccionen o aspirante ao posto de traballo, o emprego. Os traballadores e traballadoras que resulten contratados van a recibir como mínimo 950 euros cada mes e o Plan Prende, Bota Raíces no Rural, recordámosvos pois que conta cun orzamento total para todas as fases de case 300.000 euros que está financiado 92% con fondos europeos.
Outra cuestión abordada na Xunta de Goberno de hoxe foi a licitación do contrato para o suministro de equipamento e material informático da Diputación, un total de 95.000 euros para renovar os equipos informáticos das diferentes dependencias da Diputación, tales como poden ser pois os ordenadores, tanto os de mesas como os portátiles, os componentes de hardware, que permitan, ademais, pois, ampliar toda a capacidade de memoria, xa que ao traballar cada día máis con a administración electrónica, pois se fai imprescindible aumentar a capacidade de memoria dos equipos que hoxe en día están en funcionamento. Tamén aprobamos a licitación do contrato para o arrendamento de equipos de impresión, copia e escaneo. É unha duración de 2 anos o que vai a contar, e para o conxunto da Deputación, e para estes 2 anos conta con un importe máximo de 403.000 euros que, de non executarse na súa totalidade, pois só se aboaría a parte executada. E en materia de convenios, aprobamos un convenio de colaboración entre a Diputación e a Fundación Feiras e Exposicións de Lugo para a celebración do Salón Internacional do Cabalo de Galicia, o Equigal, que como cada ano se celebra nesta cidade, é unha axuda de 40.000 euros que converte a Diputación de Lugo na principal patrocinadora do evento, que vai a contar, como en edicións anteriores, con un amplio número de profesionais participantes. Creemos que se van a chegar aos 300 nesta anualidade e que se vai a emitir, neste caso, en streaming para todo o mundo, porque evidentemente o COVID ten efectos pois tamén neste tipo de celebracións. E esta colaboración é importante porque estamos seguros de que contribuímos a dinamizar a economía, pero ademais a economía do sector primario, o tempo que se está poñendo pois a provincia de Lugo como referente da gandeiría cabalar en Galicia. Tamén se aprobaron solicitudes de 3 concellos, a Fonsagrada, Taboada e Chantada, para aplicar remanentes do Plan Único. En concreto, en Taboada foron 14.673 euros para a pavimentación de acceso a zoas, na Fonsagrada 10.874 para dividir interiores na casa consistorial, e en Chantada 14.194 para rehabilitar a rúa do núcleo de Centulle. Estes son os aforros que teñen os concellos do Plan Único e que agora nos piden pois poder aplicar naquelas cuestións que lles parecen importantes para o seu concello. E xa finalizo, na Xunta de Goberno que acabamos de celebrar, deuselle tamén luz verde o Plan de Seguridade e Saúde no Traballo para rehabilitar máis de 5 kilómetros da carretera Lugo P4009, que vai de Ribeira por Vilaseñor a Rampla de Covelo, en Palas de Rei, e eu creo que isto está mal, creo que Vilamayor, non Vilaseñor, sí. E os traballos consistirán no acondicionamento da vía con grava, e vanse a realizar en algo máis de 5 kilómetros, que empezaríamos no punto kilométrico no 0, e vai ata o 5.287, un pouquiño máis, dos 5 kilómetros, e conta cun investimento de 37.510 euros e prevese que xa este rematada en decembro, é dicir, vai a ser unha repavimentación da estrada para mellorar a situación na que se atopa na actualidade. Mais esta é unha zona deste Concello de Palas de Rei que conta con explotacións gandeiras grandes e que precisan de desplazar maquinaria pesada que tamén deteriora máis as estradas. Por lo tanto, hai que prestarlle especial atención. E pola miña parte, pois nada máis, na relación de asuntos, e se algunha pregunta hai, contestarei encantada. Listo? Moi ben. Gracias. Moi ben. Pois rematamos entón. A ti.